Este tema vai tratar das interaccións entre especies e entre individuos da mesma especie. Imos empezar por falar de competencia e depredación neste primeiro tema, no número 5, para falar máis adiante de outro tipo de interaccións de tipo positivo, como o mutualismo. Em, para poñer en contexto esta cuestión, é importante resaltar varios aspectos. E imos ver, en primeiro lugar, que as interaccións de depredación resultan en modificacións moi importantes do comportamento dos organismos. Este vídeo que está enlazado aquí no fondo da pantalla, pois mostra unha adaptación por parte dun depredador para permitirlle ser máis eficiente a hora da captura das presas. Como dura certo tempo, recomendo vos que vayades a YouTube neste enderezo e miredes o vídeo. Este segundo vídeo si o imos ver. É un vídeo que gravei hai tempo nas Illas dos Azores. Que o que observamos aquí? Pois, en primeiro lugar, temos un grupo de peixes que está sendo atacado por golfiños dende abaixo e por aves mariñas dende arriba. Como podemos observar, os peixes se manteñen formando unha masa o máis compacta posible, e isto é así porque todos e cada un dos individuos tenta de estar no centro da masa para estar protegido polos seus compañeiros. Sin embargo, os peixes, como son organismos inteligentes, poden aprender. En este caso, aprenderon unha cuestión. Aprenderon que a presencia de observadores humanos é a súa salvación. E podedes ver aquí como sorprendentemente rodean o meu amigo Stefano e máis eu, tentando de protexerse deste xeito do ataque tanto dos golfiños como das aves mariñas. O que mostra este vídeo é como o comportamento dos organismos pode modificar completamente unha interacción de depredador-presa, neste caso salvando a presa do ataque dos depredadores. Antes de empezar a falar da depredación e da competencia, imos ter que poñer en contexto isto e necesitamos definir un concepto moi importante na historia da ecoloxía, que é o concepto de nicho ecolóxico. Este concepto fai relación á resposta dos organismos frente aos factores ecolóxicos. Un factor ecolóxico é un factor ambiental que afecta de maneira directa ou indirecta ao desenvolvemento, reproducción e crecemento de calquera especie de organismo. Por exemplo, a temperatura é un clásico tipo de factor ecolóxico. Neste gráfico se representa como variaría a temperatura e como variaría o rendemento dunha especie de árbore, de tal xeito que o que atoparíamos sería unha resposta de tipo gaussiana ou normal. No centro desta resposta temos o rango de variación óptimo do factor ecolóxico, neste caso, como exemplo, é a temperatura, e os lados teríamos dous bandas de variación que serían subóptimas. E finalmente teríamos o resto da distribución da variación da temperatura que sería letal para este organismo. Non podería vivir por debaixo de certas temperaturas nen por riba de outras temperaturas. Isto nos dá unha primeira definición dun nicho ecolóxico. Un nicho ecolóxico neste caso debido únicamente á resposta da especie frente á temperatura. Neste pequeno diagrama se representaría a variación da temperatura e os nichos ecolóxicos en solo unha dimensión, unidimensionais, de dúas especies de organismos, unha máis adaptada a temperaturas baixas, outra máis adaptada a temperaturas altas. Se incrementamos o número de factores implicados, poderíamos definir, por exemplo, como neste caso, o nicho ecolóxico dunha especie con respecto a dous factores, temperatura e humidade. O idealizamos aquí como unha área en forma rectangular, pero non tería por que ser exactamente deste xeito. Engadindo máis factores ecolóxicos para a definición do nicho ecolóxico, teríamos, por exemplo, un volume, neste caso definido polos rangos de variación de temperatura, humidade e pH que a especie é capaz de soportar. Dentro desta combinación dos tres factores teríamos unha circunstancia favorable para a especie. Isto sería o seu nicho ecolóxico en tres dimensións. Se incrementamos o número de dimensións,
xa non poderíamos dibuxalo porque resulta imposible de imaginar realmente nun espacio de n dimensións, pero esa definición nos permite dar unha boa definición de nicho ecolóxico. Esta é o concepto formalizado no seu momento por Hutchinson, que define o nicho como un hipervolume con n dimensións dentro do cal a especie é capaz de manter unha poboación viable. Este nicho está definido, polo tanto, por cada factor ecolóxico e recurso que é crucial para o mantemento desa especie, por eso tería n dimensións. O nicho en concepto abstracto trátase da función da especie dentro dunha comunidade ecolóxica. Definiríamos como nicho fundamental da especie aquel que a especie é capaz de empregar en ausencia de calquera tipo de organismo competidor. Isto é unha idealización. En todos os casos, a especie sempre terá que competir con algún outro organismo. Por eso, o nicho real das especies vai ser menor. Vai estar reducido porque temos que, valga esta expresión ou esta metáfora, temos que empaquetar distintas especies dentro dun hipervolume e cada unha delas só pode ocupar un pequeno espazo. Ben, esta definición de nicho ecolóxico, que como digo se trata de un concepto abstracto, se contrapón a un concepto moito máis físico, que sería o hábitat que ocupa unha especie. Gustaríame resaltar con esta imaxe dun bosque que ten nichos ecolóxicos para moitas especies e microhábitats para moitas especies, que o que representamos nunha fotografía dun bosque ou de calquera outro ecosistema é o hábitat. Este hábitat polo tanto, definido por características físicas, que son facilmente medibles, máis ou menos, e que son fotografiables, por así decirlo. Sen embargo, o nicho ecolóxico non o podemos fotografiar, porque se trata dun concepto funcional da especie. E digo isto porque en moitos casos bastante xente emprega casi de forma indistinta estes dous conceptos. No noso punto de vista é importante facer esta pequena distinción, pero unha distinción que ten consecuencias dende un punto de vista teórico tamén relevantes. Dentro dun mismo hábitat poden vivir varias especies porque teñen nichos ecolóxicos diferentes, pero o seu hábitat pode ser o mesmo. Entón, non confundamos nicho e hábitat. Ben, vamos entón falar neste tema, en primeiro lugar, da interacción negativa de competencia. Chámase negativa porque o efecto é negativo para os individuos que están implicados. Por simplicidade nesta figura, pois estamos incluindo dous individuos únicamente e poñemos os signos da interacción para cada un deles. Se os dous signos son negativos, estaríamos ante unha interacción de competencia. Cando un dos individuos recibe un dano e o outro recibe un beneficio, estaríamos nunha situación de depredación. É evidente que o depredador é o que obtén o beneficio e a presa é o que obtén os danos. E iso está representado nesta figura onde temos precisamente un caso de depredación. A vespa que vemos nesta foto depreda sobre as abellas. De feito se chama lobo das abellas. Non é a vespa velutina, non é unha vespa introducida, senón que se trata dunha vespa autóctona de Galicia e é un exemplo de depredación. En casos extremos, a competencia pode derivar en situacións de amensalismo, que serían aquelas nas que unha especie se ve perxudicada, mentras que non produce ningún tipo de beneficio nen dano na outra especie, sempre supoñendo que estamos a falar de individuos de especies distintas. Tamén temos interaccións de tipo positivo, que veremos no tema sucesivo. As interaccións mutualistas, que benefician os dous individuos implicados, tamén pode haber máis de dous, e as interaccións de comensalismo, onde un individuo se aproveita do que de algún feito produce outro individuo sen producirlle ningún tipo de dano. Finalmente, falaremos ao final do próximo tema tamén da interacción de descomposición, que é producida polos organismos detritívoros e microvívoros. Bueno, os microvívoros son depredadores dos detritívoros e descompoñedores.
pero eso o deixaremos para o tema sucesivo. Non se trata dunha verdadeira interacción porque a materia orgánica morta non pode reaccionar ante o efecto da interacción. Ben, empezamos entón por poñer en contexto na teoría ecolóxica o que é o concepto de competencia. Situémonos nunha situación excepcional na cual unha poboación pode crecer de maneira indefinida porque non ten ningún tipo de limitación de recursos. Ten comida de abondo, ten espacio de abondo, ten todo o que precisa sen ningún tipo de limitación. Nesa circunstancia, a poboación crecería dunha maneira xeométrica, que poderíamos describir con esta ecuación. A tasa de incremento instantánea por individuo sería igual á tasa intrínseca de crecemento da especie, que é R, polo número total de individuos que hai presentes na poboación. Isto dá lugar a un crecimiento explosivo. Por exemplo, esta gráfica que presenta o crecemento da poboación humana durante os últimos 10.000 anos. Podemos ver que o crecemento é xeométrico. Aquí se dispara, nestes momentos estamos por riba dos 6.000 millóns de persoas. Quero resaltar que na imaxe pon billóns, pero se corresponde cos billóns do ámbito anglosaxón, que son miles de millóns para nós. Ben, entón, a competencia é o que resulta cando individuos de unha ou varias especies necesitan un recurso que se atopa en cantidades limitadas. É moi importante esta cuestión dentro da definición da competencia. Cantidades limitadas. É dicir, hai menos recurso do que os organismos precisan. Se houbera recurso de abondo para todos, non teríamos competencia. Ben, neste caso temos unha imaxe dun bosque de fallas en Sicilia mostrando unha elevadísima densidade que fai que estas árbores estean competindo entre elas pola luz, polo espazo, polos nutrientes minerais e pola auga. Entón, o efecto neto da competencia é unha diminución do éxito dos individuos que están implicados nesa competencia. O que vai suceder é que cantos máis individuos teñamos nunha poboación, máis competencia haberá. Por iso se dice que a competencia é altamente denso dependiente. Por outro lado, podemos distinguir entre competencia que se produce cando individuos da mesma especie están intentando empregar o mesmo recurso, que sería a competencia intraespecífica, comparada co que sería cando individuos de diferentes especies están intentando obter un recurso, que sería a competencia interespecífica. Na imaxe do bosque de fallas só temos fallas, pero nesta montaña onde as fallas están tamén hai outras especies, neste caso de feito se trata dun bosque mixto fundamentalmente de fallas e teixos, e a competencia sería neste caso interespecífica entre os individuos dos teixos e os individuos das fallas. Outra característica que podemos resaltar da interacción competitiva é a asimetría. Que entendemos por asimetría? Ben, falamos de asimetría nunha interacción de competencia cando os individuos implicados teñen habilidades diferentes, de tal xeito que un deles se ve máis prexudicado pola competencia que o outro ou outros implicados. Quero facer un pequeno inciso. Normalmente vou falar de casos de interacción entre dous individuos, pero iso é solo por facilidade á hora de falar. As interaccións das que imos falar pódense dar entre moitos individuos simultaneamente de unha ou de moitas especies. Ben, no caso da competencia, a asimetría é maior canto máis diferentes sexan os individuos implicados. Pero tamén se dá asimetría entre individuos da mesma especie. O efecto da competencia, como digo, é unha reducción da eficacia biolóxica dos individuos implicados. Podemos ver un exemplo. Imaginemos esta imaxe que corresponde a un piñeiro que foi cortado e que nos mostra os anéis de crecemento. Ben, podemos observar que nos primeiros anos o crecemento da árbore foi moi rápido, os anéis son moi anchos, e se corresponde, como explica aquí na figura, a un crecemento libre de competencia. Neste caso, o piñeiro está plantado nun lugar onde se eliminou a vegetación preexistente e, polo tanto, crece sen ter que competir pola auga e polos nutrientes.
A medida que a vegetación vai crecendo, non só crecen os piñeiros, tamén crecen outras plantas que se instalan na parcela, entón empeza a producirse competencia. E esa competencia, neste caso, é concretamente con as ericáceas, cunha Erica australis, que ralentiza o crecemento da árbore. Chega un momento, a partir do ano 15, en que os piñeiros plantados na parcela son o suficientemente grandes como para pechar o dosel. Entón a competencia entre os piñeiros é moito máis intensa e aí se reduce aínda máis o crecemento anual. Finalmente, no ano 31 se realiza unha labor silvícola, se clarean a parcela e se libera a competencia. É dicir, eliminamos algúns dos individuos que estaban na parcela. Agora hai menos piñeiros e teñen máis posibilidades de crecer e, de feito, inmediatamente eso se nota no crecemento do individuo, que incrementa o tamaño dos anéis nos anos sucesivos. Ben, este magnífico exemplo que podedes atopar no libro de Froilán Sevilla, unha teoría ecológica para los montes ibéricos, e que vos recomendo que consultéis, pois é un claro representación gráfica de diversos episodios de competencia. Temos varias maneiras de clasificar a competencia. Por exemplo, polo tipo de competencia, poderíamos falar de competencia por explotación e de competencia por interferencia. A competencia por explotación se dá cando o individuo consume o recurso e, polo tanto, deixa menos recurso disponible para o resto. Aquí se trata de consumir o recurso con maior eficiencia e rapidez. Canto máis rápido e eficiente sexa un individuo en consumir o recurso, menos quedará para o resto dos individuos que precisan dese recurso. Se trata de competencia por explotación. Tamén habería outro tipo de competencia diferente. Neste caso, os individuos non consumen o recurso a grande velocidade, pero sí interfiren, de aí o nome, coa a posibilidade de que outros individuos poidan empregar ese recurso. Por exemplo, os animais territoriais. Un animal pode defender unha zona onde hai un recurso que lle interesa, que precisa para crecer e reproducirse, e impedir que outros individuos que poidan competir con el aproveiten ese recurso. Non está consumindo o recurso máis rápido, pero está evitando que outro individuo poda utilizalo. Esa sería a competencia por interferencia. Podemos ver un exemplo de competencia en acción neste esquema que representa os resultados dunhos experimentos clásicos feitos por Gauss nos anos 30 do século pasado. O experimento consistía en facer crecer paramecios, que son organismos unicelulares, en pequenos acuarios nos quais se engadía unha cantidade constante de alimento. Entón, inicialmente, no día 0, se colocan os primeiros paramecios e se desdeiza a crecer. E o que vemos é que o crecemento inicial da poboación pequena é lento. Pero a partir dos 5 días, o crecemento se dispara, crece a toda velocidade. Isto é un crecemento exponencial. Ese crecemento exponencial non pode nunha situación real continuar de maneira indefinida. De feito, neste caso, se estabiliza a cantidade de paramecios que poden vivir aí en torno a uns 400 individuos por cada centímetro cúbico de medio. Eso sería descrito con unha curva deste estilo, que é unha curva losística ou sigmoidal, que se describe con unha ecuación como esta, que é a ecuación losística. Temos que a tasa de crecemento instantánea sería igual a R, tasa intrínseca de crecemento da especie, por N mayúscula, número de individuos que aí hai, e por un factor que vamos chamar o que queda de capacidade portante ou capacidade de carga do ambiente, que definimos como K mayúscula. A K sería este valor, a capacidade de carga do ambiente, que idealizamos aquí como un valor constante, aínda que non ten por que ser un valor constante. Pero neste caso é aproximadamente de 400 individuos de paramecio por cada centímetro cúbico. Entón, a medida que N, o tamaño da poboación, se aproxima a K, a capacidade portante do medio, este valor de aquí, K menos N, vai se aproximar a cero.
de tal xeito que no momento en que n iguale k, estes dous factores se anulan, polo tanto dá 0, e o produto de tres números por 0 sempre vai ser 0. Así que a tasa de crecemento instantánea nese momento será 0. É dicir, a poboación se estabiliza en torno a este valor. E iso é o que observamos, obviamente coas variacións inevitables en todo proceso natural, no experimento de Gauss. Vamos ver outro exemplo de competencia. Esta imaxe é unha fotografía que tirei na playa de Melide, en Ons, e mostra os cirrípedos crecendo nas rochas. E podemos ver como hai moito espacio libre. O espazo, neste caso, é o factor limitante para esta especie. Esta fotografía está tirada nunha parte superior do intermareal, onde o ambiente non é demasiado propicio para estes animais. Entón, están crecendo, sí, pero con dificultade. Aquí a competencia non é realmente limitada polo espazo. Sin embargo, se nos movemos na mesma rocha e imos hacia zonas óptimas para a especie, atopamos esta outra imaxe. Fixadevos que agora o espazo entre individuos é nulo. De feito, ocupan a totalidade do espacio. Neste caso, o crecemento de cada un individuo está limitado polo crecemento do resto. O factor limitante aquí é o espazo. Podemos ver como hai individuos novos que están tentando de atopar espazo onde crecer e isto é imposible agás que morra algún dos individuos vellos. Aquí a poboación tamén se estabiliza en un experimento feito precisamente con cirrípedos que vemos aquí. Esa estabilización se dá, de novo, cunha curva losística en torno a casi 80 individuos por centímetro cuadrado. Se trata dunha especie de moi pequeno tamaño. É dicir, temos que esta teoría de crecemento que inclúe a capacidade de carga demostra que a densodependencia, a dependencia da densidade, regula as poboacións e as mantén en torno á capacidade de carga do ambiente. Así que podemos xa concluir que o crecemento losístico se dá porque hai limitación por recursos, é dicir, existe competencia, e as poboacións non poden crecer de maneira indefinida, só poden crecer hasta acadar a capacidade de carga do ambiente. As consecuencias prácticas desta lei ecolóxica son moi evidentes. Este exemplo é feito nunha piscifactoría, onde se demostra como a capacidade de carga e a mortalidade denso dependiente nos vai regular o tamaño da poboación. Nun estanque da piscifactoría se van introducindo distintos números de alevíns de troita. Poucos, un pouco máis, aínda máis, cada vez máis, que está representado aquí no eixo horizontal. Número de individuos por metro cuadrado. E no eixo vertical temos o número de adultos que finalmente se consigue criar en cada un destes estanques. Todos os estanques son iguais, pero varían no número de individuos introducidos, no número de alevíns introducidos. Que observamos? Pois que cantos máis alevíns introducimos, máis troitas adultas conseguimos, pero eso solo se acada hasta este punto. A partir de aquí, dá igual que dupliquemos ou tripliquemos o número de alevíns, nunca imos conseguir maior producción. Isto o que implica é que se acada a capacidade de carga do ambiente para esta especie nestas condicións da piscifactoría e non podemos criar máis troitas das que de maneira natural caben no noso sistema reducido que é o estanque da piscifactoría. A densodependencia produce mortalidade que se incrementa canto máis grandes son os individuos, como podemos ver neste outro experimento feito con unha planta, neste caso coa soia. O que vemos aquí é que a densidade inicial de plantas, que varía entre apenas 10-15 plantas por metro cuadrado hasta máis de 1000 por metro cuadrado, ou hasta 1000 por metro cuadrado, a densidade inicial, como digo, podémosla incrementar e podemos ver que pasa co número de plantas que sobreviven, densidade final destas plantas, a cabo de 22 días, 39 días, 61 e 93. Que é o que estamos vendo? Que inicialmente, e é a línea que se representa por aquí, aos 22 días as plántulas son aínda tan pequenas que prácticamente non existe competencia. Se poñemos 1000 plántulas, vamos ter 1000 plántulas ao cabo de 22 días. Sin embargo, a medida que pasa o tempo, as plantas crecen
polo tanto, empezan a ter competencia e empeza a producirse o que sería unha mortalidade de tipo denso dependente. Os 39 días xa non temos o mesmo número de plantas finais que iniciais. A 61 aínda temos menos e a 93 aínda temos moitos menos. É dicir, pasamos de 1000 plantas cando iniciamos o experimento a ter apenas 100 os 93 días de crecemento. Isto é mortalidade denso dependente. Isto ilustra un fenómeno ecolóxico que tamén se pode describir cunha lei, que sería a lei da constancia da produción final, que podemos ver moitos experimentos feitos con plantas que mostran este efecto, unha lei de moita relevancia en ecoloxía vegetal. E aquí temos tres experimentos que mostran precisamente esa cuestión. Recoméndovos que leades un pouco acerca da lei da constancia da produción final e podedes empregar para eso prácticamente calquera libro de texto de ecoloxía. Esta imaxe está extraída do libro de Begon e colaboradores, pero podedes atopar información moi similar nos outros libros. Representada gráficamente a lei da constancia da produción final, describe a traxectoria dunha masa de vegetación dende que empeza a crecer hasta que alcanza a madurez, ¿no? E aquí temos tres densidades de plantación, por exemplo, para árbores, e vemos que a medida que crecen o tamaño medio de cada planta tamén aumenta, pero chega un punto en que o tamaño xa non aumenta a mesma velocidade, de feito vai seguir esta línea que ten unha pendente de menos 3 medios. Esta a lei da constancia da produción final ou lei de menos 3 medios de autoaclareo, o que nos está mostrando é o que ocorre cando a competencia é moi intensa. Cando hai moitos individuos, o tamaño medio dos individuos se reduce de tal maneira que a produción final da parcela sigue sendo a mesma, pero baseada en un número de individuos maior, cada un deles de menor tamaño. Por exemplo, esta imaxe mostra unha plantación de eucalipto que foi deixada crecer sen xestión despois da primeira corta e podemos ver que agora hai moitísimas plantas crecendo na parcela, todas elas competindo moi intensamente, de tal xeito que o que obtemos é unha morea de árbores de moi pequeno tamaño, pero non vamos incrementar a produción final da parcela. Ben, este outro experimento nos vai permitir precisamente ilustrar a competencia asimétrica. Vamos deternos un pouquiño neste experimento porque é moi bonito e mostra o efecto da competencia asimétrica. O que se representa aquí é o tamaño medio, perdón, de cada un dos individuos en microgramos dunha planta, unha gramínea, a medida que pasa máis tempo dende que nace, dende que emerxe da semente, hasta que é recolectada. As plantas foron recolectadas todas o mesmo día, pero como non todas naceron o mesmo día, algunhas teñen máis días para crecer e outras menos. A variación é de en torno a 10 días, ¿no? Mais ou menos as últimas en sair tiveron 35 días e as que foron primeiras en sair tiveron aproximadamente 45 días de crecemento. Que observamos aquí? Se as plantas puideran crecer sen competencia, deberían ter un tamaño en torno a esta línea de trazos que aparece aquí. Isto sería o esperable en ausencia de competencia. Que ocorre? Pois a medida que a planta retrasa a súa emerxencia, é dicir, as que últimas en sair son as que deixan o seu tamaño moito máis lonxe do esperado. Mentras que as primeiras en sair, estas prácticamente acadaron exactamente o que se esperaría delas, en ausencia de competencia. Isto é un claro exemplo de asimetría. É dicir, para estes individuos que foron os primeiros que emerxeron, como non había outros individuos cos que competir, o crecemento foi prácticamente sen competencia. Eles sí que produciron danos sobre as seguintes plantas que foron nacendo, e as seguintes sobre as seguintes, e estas sobre as últimas, de tal maneira que o crecemento das últimas plantas foi moito menor do esperado e tiveron unha competencia moi intensa. Así que neste experimento se demostra unha enorme asimetría entre os individuos, uns que prácticamente non tiveron ningún tipo de competencia e outros que tiveron unha competencia moi intensa.
O que estivemos discutindo hasta agora é basicamente a competencia entre individuos da mesma especie. Pero como dicía ao principio, pois existe tamén a competencia entre individuos de especies diferentes. A explotación e a interferencia, os dous mecanismos que antes explicamos, tamén se dan evidentemente na competencia interespecífica. E aínda é máis relevante resaltar que como os individuos das especies diferentes son evidentemente moi distintos entre sí, a competencia pode ser moito máis asimétrica cando é interespecífica con respecto á competencia intraespecífica. É dicir, hai máis diferencias entre individuos de especies distintas e, polo tanto, esperamos que as asimetrías sexan aínda maiores. O experimento que se representa neste gráfico mostra o efecto da competencia entre dúas especies de diatomeas, algas unicelulares, que precisan para o seu crecemento óxidos de silicio para formar parte do seu exoesqueleto. Estas diatomeas, aquí están o xénero Asterionella e o xénero Synedra. Este sería o aspecto que tería a planta vista ao microscopio, unha pequena estrela bidimensional, ou esta que, sin embargo, é unha estrela tridimensional. O que temos aquí é Asterionella crecendo soa e aquí Synedra crecendo soa. Cando as facemos crecer así nun acuario, pois crecen hasta alcanzar a capacidade de carga do ambiente, nos dous casos. E ademais reducen, que é a línea que está aquí sen puntos, reducen a concentración de silicato. Esa concentración redúcese bastante máis no caso de Synedra que no caso de Asterionella. Podemos ver como que a liña de reducción do silicato non chega prácticamente a cero aquí, aínda que está moi próxima. Este sería a escala que nos representa a concentración micromolar do silicato. E aquí temos a concentración do silicato cando Synedra é capaz de crecer aí. É prácticamente cero. Que esperaríamos entón se metemos xuntas individuos de Synedra e individuos de Asterionella e os deixamos crecer nun acuario? Supoño que vos estades imaginando que, visto que Synedra disminúe a cantidade de silicato moito máis do que é capaz de facer a Asterionella, cando Synedra crece vai deixar a Asterionella sen recursos por explotación. É dicir, exactamente o que ocurre cando se fan os experimentos de competencia interespecífica. Aquí temos dous experimentos realizados con estas especies, unha repetición do experimento, e nos dous casos a especie que sobrevive é Synedra e a especie que se extingue é Asterionella. Por qué? Porque a cantidade de silicato prácticamente cae a cero. Así que por explotación, Synedra é capaz de eliminar a Asterionella. Ahora ben, non debemos pensar que isto é así de simple. Na realidade, os factores ecolóxicos cambian ao longo do tempo e tamén cambian en cuestións espaciais. Por iso non é fácil de pensar ou non deberíamos pensar que a competencia sempre vai dar lugar á extinción dunha especie por parte de outra. Para ilustrar este fenómeno, o efecto das condicións ambientais, pois vos poño este experimento clásico de competencia entre dúas especies de escarabellos que se alimentan de fariña. Aquí temos o número de individuos de escarabellos por cada 12 gramos de trigo e aquí temos o tempo en semanas. Que ocorre? Cando poñemos os animais a 32,3 grados centígrados, o crecemento de Rhizoperta, que é esta, se dispara e domina ampliamente, máis de 300 individuos por cada 12 gramos de trigo. Mentras que Calandra, que é a outra especie, pois se queda con apenas uns poucos individuos por cada 12 gramos de trigo. Claramente o Rhizoperta predomina e incluso casi extingue a Calandra. Pero se cambiamos as condicións simplemente baixando a temperatura 3 graus, isto é o que ocorre. Agora, a 29,1 grados, temos que Rhizoperta, que antes dominaba, agora é a especie que perde, mentras que Calandra, que antes perdía, agora é a especie que domina. E estamos en valores incluso superiores aos 400 individuos por cada 12 gramos de trigo. Este é un fenómeno amplamente difundido na natureza. As condicións ambientais varían de maneira temporal, varían de maneira espacial e, polo tanto, a competencia non é tan predicible como poderíamos pensar inicialmente. Ben,
chegados a este punto vamos ilustrar outras das cuestións que comentaba ao inicio sobre a competencia e vamos ilustrar, por exemplo, o fenómeno de amensalismo. Ese caso, como comentaba antes, no cual unha especie produce un efecto negativo sobre a outra sen recibir ningún efecto negativo por parte da outra, nin tampouco positivo. Así que sería unha interacción de menos cero. Entón, o experimento que ilustra este fenómeno está feito con tifas, con espadañas, esta planta, que é típica de bordes de augas doces. Entón, estas espadañas, aquí hai dúas especies, Tifa latifolia e Tifa angustifolia, que poden vivir xuntas, e cando viven xuntas, que é o que vemos aquí, se distribúen ao longo do borde da charca de tal maneira que Tifa latifolia, que é representada aquí polos círculos, predominantemente está na beira da charca. Aquí temos a profundidade, o valor negativo indica por riba do nivel da auga. E a outra especie, angustifolia, pois se distribúe preferentemente nas augas máis profundas, de máis de 50 centímetros de profundidade. Non hai Tifa angustifolia na zona da beira. Isto cando están as dúas xuntas. Ahora ben, que pasaría se as facemos crecer por separado? Pois neste experimento se mostra o que pasa. O que pasa é que cando Tifa angustifolia non ten a Tifa latifolia co que competir, ocupa absolutamente toda a zona da charca, tanto a beira como as zonas profundas. Pero Tifa latifolia realmente non vai máis alá, aínda que non estea o seu competidor. É dicir, este exemplo é un caso de asimetría extrema que deriva en amensalismo. Tifa latifolia non se ve afectada negativamente pola presenza da angustifolia, pero Tifa angustifolia sí se ve afectada moi negativamente pola presenza da outra especie e, polo tanto, só é capaz de colonizar a beira da charca cando non hai Tifa latifolia de por medio. É un exemplo de asimetría extrema e, polo tanto, de amensalismo. Bueno, os conceptos clave sobre competencia xa os temos aquí. Recomendo que miredes nos libros de ecoloxía porque o fenómeno de competencia é moi interesante, ten moitísimas cuestións coas que se pode pensar e valorar que pode ocurrir. Vamos pasar agora a presentar un modelo de competencia, un modelo logístico de competencia, un modelo moi simple, pero gráficamente bonito e que ademais nos vai dar distintos tipos de prediccións. O modelo de competencia baseado na ecuación logística pois ten esta forma. Temos, por un lado, esta primeira ecuación, na cual está descrito o crecemento da especie número 1, por eso o subíndice, frente ao tempo, e que describimos con unha ecuación logística moi similar á que vimos antes para a competencia intraespecífica. A única diferencia é que agora hai subíndices porque tratamos da especie 1 e da especie 2 e cando queremos calcular canto lle falta á poboación para acadar a capacidade de carga, introducimos o número equivalente de individuos da especie 2. É dicir, aquí o crecemento sería dependente de K sub 1, capacidade de carga do ambiente para a especie 1, menos o número de individuos desa especie que xa existen. Recordade que no momento en que N1 fora igual a K1, o crecemento desta especie sería 0, pero que ademais agora hai individuos da especie 2 que consumen o mesmo recurso, entón tamén temos que contar con eses individuos. E os colocamos na ecuación transformando ese número de individuos da especie 2 nun número equivalente de individuos da especie 1. Para eso multiplicamos por un coeficiente de competencia. Este alfa sub 1, 2 explicaría a competencia da especie 2 sobre a especie 1. Para que se entenda, isto sería como poñer nas mesmas unidades dúas cousas que están en unidades distintas. Sempre emprego o mesmo. Imaginemos que isto se trata de diñeiro que está en euros e teríamos 1000 euros menos, poñemos por caso 500 euros que corresponden á especie 1 e agora temos tamén aquí unha cantidad que está en dólares. Pois se está en dólares temos que transformar eses dólares en euros, por eso multiplicaríamos polo factor de conversión. E iso é exactamente o que se fai aquí. Para o caso da especie 2 temos o mesmo, agora todos os subíndices se cambian
E o factor de conversión non pode ser o mesmo, porque non é o mesmo pasar de dólares a euros que pasar de euros a dólares. Do mesmo xeito, non é o mesmo pasar da especie 2 á especie 1 que pasar da especie 1 a individuos equivalentes da especie 2. Así que temos dous factores, dous coeficientes de competencia diferentes. Ben, en que circunstancias o crecemento da especie 1 sería 0? Que sería o que precisamos para resolver este modelo. Bueno, sería cando k menos n sería igual a 0. Es decir, cando k menos todo esto nos da 0. Por supuesto, también sería 0 si n sub 1 fora 0 ou si r sub 1 fora 0. Pero estes dous supostos matemáticos non son relevantes porque biolóxicamente non teñen ningunha realidade. Se a especie non ten capacidade de crecemento ou simplemente non ten individuos, non existe. Por lo tanto, non temos isto dentro das nosas posibilidades. A única opción é que todo isto de aquí sexa igual a 0. O mesmo para a especie 2. En que circunstancias tería un crecemento nulo? Pois cando isto de aquí se iguale a 0. Eso imos facer na seguinte diapositiva. Aquí temos K1 menos N1 menos alfa 1, 2 por N2 igual a 0. E despexamos N1 igual a K1 menos alfa sub 1, 2 por N sub 2. Isto é unha recta. Se vos fixades, temos N1 e N2, que son as variables, e K sub 1 e alfa sub 1, 2, que son o término independiente e a pendente da recta. O mesmo para a especie 2. Representamos isto en un espazo bidimensional onde as dúas variables son N1 e N2 e atoparíamos, por exemplo, esta situación. Os puntos, cando n sub 1 é igual a 0, entón n sub 2 é igual a k sub 1 partido por alfa sub 1, 2, que é o que despexamos da ecuación anterior, e cando n sub 2 é igual a 0, entón n sub 1 é igual a k sub 1. Por lo tanto, sería o que representamos aquí. Esta línea, esta recta, representa a isolínea de crecemento 0 para esta especie, para N1. Por riba de aí, N1 diminúe de tamaño, a súa densidade cae. Por debaixo desta línea, o crecemento da especie N1 é positivo e, polo tanto, crece. No caso da especie 2, como representamos no mesmo esquema, agora a línea nos representaría tamén a isolínea de crecemento 0, pero neste caso para a especie 2, a la esquerda dese valor teríamos un crecemento da especie 2 e á dereita teríamos un decrecemento da especie 2. Cando combinamos estas dúas imaxes nunha sola, teríamos algo así. Imaginemos que a recta da especie 1 está por riba da recta da isolínea de crecemento da especie 2, teríamos esta situación, na cual os vectores resultantes nos indican hacia onde tende a ir este sistema. Ben, que prediccións nos dá este modelo? Pois van depender de cal é o valor relativo deste parámetro de aquí, K sub 1 partido por alfa sub 1, 2, con respecto a K sub 2, e cal é o valor relativo deste outro. Nesta circunstancia tan simple, teríamos que K sub 1, é dicir, a capacidade de carga para a especie 1 é maior que o equivalente en individuos da especie 2. E, ademais, esa especie tamén ten un efecto que está por riba do efecto intraespecífico de K sub 2, da especie 2. Neste caso, o equilibrio do sistema tende a ir hacia este punto. Este punto amarelo, que representa un equilibrio de tipo estable, significaría, como podedes ver aquí, que hai moitos individuos da especie 1, de feito habería tantos como a súa capacidade de carga, pero habería 0 individuos da especie 2. É dicir, o noso modelo predice que nestas circunstancias a especie 1 domina e é capaz de extinguir a especie 2. Teríamos a situación oposta nesta imaxe de aquí, onde agora a capacidade de carga da especie 2 está por riba da capacidade equivalente da especie 1 nos dous casos e, polo tanto, o sistema tende a ir hacia este punto, que tamén é un punto de equilibrio estable, pero neste caso o que gana sería a especie 2. Tamén temos esta outra circunstancia moito máis interesante, que é cando se cruzan as dúas isolíneas de crecemento. Neste caso hai tres puntos de equilibrio, dous que son estables, que son os mesmos que vemos antes. A especie 2 predomina, a especie 1 predomina, pero tamén hai un punto de equilibrio inestable que o modelo predice que pode manterse durante certo tempo, onde hai coexistencia. As dúas especies estarían aquí, en valores por debaixo das súas capacidades de carga.
Pero isto non é un punto de equilibrio estable. Se por algunha circunstancia ambiental isto se movera un pouco hacia acá, tendería a ir hacia aí. E se se movera un pouco hacia a dereita, tendería a ir hacia aquí, co cual extinguiríase unha ou a outra especie. Finalmente, teríamos esta outra situación na cual as dúas especies están competindo intraespecificamente moito máis que interespecificamente. As capacidades de carga da especie 2 e da especie 1 están por debaixo dos valores equivalentes correspondentes á outra especie. Neste caso, están, polo tanto, limitadas por elas mesmas máis que pola outra especie e o que predice o modelo sería que podería haber coexistencia de maneira indefinida e estable. Evidentemente este é un modelo matemático ademais extremadamente simple que non ten en conta, por exemplo, a variabilidade ambiental. De feito, tampouco ten en conta, se pensades sobre isto, a presenza dos recursos. Estamos pensando que os recursos están, pero non sabemos nin canto hai, nin como se van diminuindo. Só aparecen aí de maneira indirecta no valor da capacidade de carga. Modelos un pouco máis realistas, aínda que siguen sendo modelos e polo tanto sempre son unha sobresimplificación da realidade, podemos atopar, por exemplo, este modelo proposto por Tillman, onde a representación gráfica, en lugar de indicar o número de individuos de cada especie, representa a abundancia dos recursos, neste caso dous recursos, X e Y. E o que está dibuixado aquí sería o nicho ecolóxico, por exemplo, para a especie A, en función destes dous recursos, o recurso X e o recurso Y. A especie pode sobrevivir cando hai esta combinación de recursos e non sería capaz de sobrevivir fora desta combinación de recursos. Si representamos eso para dúas especies, podríamos ter, por exemplo, esta situación na cual a especie que aquí está representado en azul, a especie B, ten o seu nicho incluído completamente dentro do nicho da especie A. Así que non é difícil de pensar que nestas circunstancias a especie B sería excluída pola especie A. Máis interesante sería unha situación deste estilo, porque se isto ocurrise así, a predición sería que neste ámbito de aquí, a especie en vermello é capaz de sobrevivir, pero a especie en azul non, e aquí sería ao revés, a especie en azul podería sobrevivir, pero a especie en vermello non. E aquí nesta zona teríamos toda unha área bastante interesante de coexistencia estable ou non das dúas especies. Fora destes dous rangos de variación, ningunha das dúas especies podería sobrevivir. Ben, o propio Tillman fixo experimentos hai anos con, de novo, diatomeas, de novo o xénero Asterionella. Agora vos puxen unha fotografía tirada desta página web de como é o aspecto da Asterionella visto a microscopio, e a segunda especie é do xénero Cyclotella. Tillman fixo os experimentos e atopou algo interesante. Atopou coexistencia nas circunstancias que se predecían polo seu modelo de coexistencia, atopou que unha das dúas especies gana cando o seu nicho está por riba do nicho da outra, pero tamén, como os nichos son moi parecidos para as dúas especies, pois atopou casos como estes de aquí que dan lugar a coexistencia estable, aínda que en realidade o modelo predecía que Cyclotella debería ganar. Bueno, como decía antes, os modelos son sempre unha simplificación da realidade. Eso nos sirven para pensar nas circunstancias do fenómeno, pero non nos dan unha explicación completa nunca de ningún fenómeno ecolóxico. Prácticamente para rematar con este aspecto relacionado coa competencia, vamos falar un pouquiño de historia e vamos presentar o fenómeno, o principio de exclusión competitiva. Se asumimos que o ambiente é perfectamente estable ao longo do tempo e do espacio, e tamén asumimos que as especies non cambian as súas habilidades ao longo do tempo, pois teríamos que desto se extrae unha conclusión. Dúas especies que teñan o mesmo nicho non poden coexistir de maneira indefinida. Unha das dúas acabará por extinguir a outra especie. Como se evita isto na realidade? Porque isto realmente casi nunca se observa en experimentos nin de laboratorio nin de campo. Pois se evita a base de diferenciación. As especies se diferencian, cambian ao longo do tempo e, polo tanto, a súa competencia diminúe.
Así que a exclusión competitiva tería lugar só se o nicho real dunha especie competidora máis forte inclúe todas as partes do nicho fundamental da especie competidora máis débil e esta especie, polo tanto, é incapaz de sobrevivir aí. Esto, como decía antes, raramente ocurre, aínda que este principio é un principio históricamente moi interesante e moi importante na ecoloxía, e non ocurre porque se produce un fenómeno de evolución, que é o desprazamento de caracteres. O desprazamento de caracteres, como a propia palabra indica, sería mover un carácter, movelo dentro dun rango de variación de tal xeito que unha especie tenta de diminuir a competencia coa outra. A morfoloxía das especies implicadas nunha competencia se modifica de tal maneira que se diminúe a competencia. Visto nun gráfico, se tiveramos a especie A e a especie B e esta fora a súa área de distribución, na zona onde coexisten, aquí, se produciría unha media do carácter diferente. A especie tería un carácter a especie A tería este media do carácter en ausencia da especie B, o mesmo a especie B sería prácticamente idéntica á especie A cando a especie A non está, pero no momento en que coexisten unha se fai máis grande e outra se fai máis pequena, co cual diminúen a competencia. Isto pode parecer algo ideal, pero en realidade hai moitos casos que se teñen demostrado deste fenómeno. Esta fotografía mostra precisamente un pinpín, un pinzón en castelán. Un dos pinpíns de Darwin que aparecen nas Illas dos Galápagos e que serviron a Darwin para exemplo paradigmático da selección natural actuando, neste caso para reducir a competencia cun desplazamento de caracteres. O carácter máis importante aquí é o tamaño do pico, a profundidade do pico, neste caso trátase de Geospiza fortis, que é unha especie que come sementes de gran tamaño e polo tanto ten un pico de gran tamaño. Cando imos ás Illas dos Galápagos, pois resulta que o tamaño do pico dos pinpíns varía en función da illa onde están. E hai varias especies. Por exemplo, aquí nas Illas Pinta, Marchena, Santiago, Rábida, Isabela e Santa Cruz hai 3 especies: Fuliginosa, Fortis e Magnirostris. Fuliginosa é a que ten o pico máis pequeno, Magnirostris é a que ten o pico máis grande. E como podedes ver pola distribución dos histogramas, son bastante semellantes entre illas. Se nos imos a Floreana de San Cristóbal, desaparece a especie máis grande, Magnirostris, e siguen, polo tanto, só Fuliginosa e Fortis e manteñen os seus tamaños relativos. Sen embargo, cando nos imos á Illa Maior e á Illa Los Hermanos, que son illeus bastante máis pequenos que as anteriores, aquí só hai espazo, só foron colonizadas por unha das dúas especies, temos Fortis en Daphne e Fuliginosa en Los Hermanos, e o que pasa que agora as dúas especies, teñen unha distribución de frecuencias que prácticamente coincide coa que terían en illamento. Como vedes, cando están soas teñen un tamaño, cando están xuntas unha Fuliginosa se fai pequena, outra Fortis se fai máis grande. Un exemplo moi clariño de desprazamento de caracteres. Ben, vamos rematar esta lección de hoxe e vamos rematar con a definición de alelopatía. A alelopatía é un fenómeno de competencia entre plantas. Tamén se podería dar alelopatía entre organismos animais, pero normalmente se fala desto en caso de plantas, nas quais as plantas liberan ao ambiente sustancias químicas que teñen un efecto que diminúe, por exemplo, a capacidade de xerminación das sementes de outra especie. Isto é moi típico de certas poligonáceas. Aquí podemos ver nun campo de alfalfa en Italia como ao redor da poligonácea do Rumex prácticamente non crece ningún individuo da alfalfa, que é o que se plantou neste campo. Está tendo un efecto de inhibición por alelopatía. O sea que a alelopatía é un exemplo do que poderíamos chamar unha loita química entre as plantas para competir polo espazo e polos nutrientes, pola auga, etc. Hai moitísimos exemplos de alelopatía. En algúns casos, a interacción alelopática non é de competencia, sino incluso pode ser de mutualismo, é dicir, que unha especie libera algo no ambiente que favorece ao crecemento de outras especies e viceversa. Esos serían casos de mutualismo, pero o habitual é que a competencia
entre plantas mediante productos químicos sexa obviamente un fenómeno deste calibre de negatividade para os dous individuos implicados ou se cadra para un deles máis negativo que para o outro. Non temos tempo de entrar nas cuestións de alelopatía, pero deixevos aquí esta bonita imaxe dun efecto alelopático entre plantas herbáceas. Ben, rematamos entón aquí esta lección. Continuaremos coa segunda parte do tema dedicado á interacción de depredación.